Ola, aquí ven Xaruma, o xardín da saúde mental onde florecen as persoas. Levamos cultivando proxectos dende o 2010, que son sementes plantadas no corazón da nosa comunidade. Que facemos? Perdón. Proxectos integrais que son como unha exuberante horta de benestar. Non é así, Carola? Así é. Primeiro, na nosa lista de cultivos está o proxecto Naturalmente. É como unha mestura de respiros familiares, horta... Ai, iso eu! Cociña creativa e novas tecnoloxías. Todo o que se necesita para alimentar o corpo e a mente con ingredientes frescos de benestar. Logo temos o proxecto Mentalízate. É como unha colleita de voluntariado onde cada semente de participación convértese nunha flor de cambio positivo. Planta, medra e florece mentres transforma o mundo. Ei, non te esquedas do proxecto Fiares. É como un abono nutritivo para os cuidados. Aquí, as persoas que coidan son xardineiras e xardineiros expertos. Reciben todo o apoio e ferramentas necesarias para cuidar de si mesmas mentres nutren a outras e outros. A nosa visión, queremos que cada participante sexa como un tornasol radiante, disfrutando plenamente do sol da autonomía e da saúde mental en cada recuncho de Vigo. Grazas por ser parte do noso colorido xardín. Vémonos entre as flores, en Xaruma. Queremos seguir fertilizando o proxecto Naturalmente a través de Gran Vía Suma para florecer en máis lugares e seguir sumando novas plantas de saúde mental.